que sí, na época do boom inmobiliario isto era algo habitual, todos os días podría haber unha ou dúas licencias deste tipo, que era o que facía que o co Concello tivese máis ingresos, pero agora mesmo, como sabedes, o parón urbanístico, o parón da construcción, pois leva a que unha, unha solicitude, unha, en este caso, unha dotación de licencia como é esta, de un importe elevado, pois sexa un pequeno balón de oxígeno para as arcas municipais.